Benvidos a moiceleste.com. O nome de Nolito foi un dos que sonou este verán con máis forza para reforzar o Celta. Era un fichaxe verdadeiramente complicado por todo o que supoñía, non? Porque o ano pasado se foi traspasado a Manchester por 18 millóns porque tiña un salario pois que triplicaba ou cuadruplicaba o que cobraba no Celta anteriormente, porque evidentemente o Manchester City pois tamén querería cobrar algo pola súa contratación e obviamente porque se meteu outro equipo que era o Sevilla, o equipo con máis potencial económico que o Celta. Así que todo se foi complicando e daba a sensación de que era difícil. De todos modos, o xogador seguía ou albergaba a esperanza de poder vir aquí, porque ele estaba moi a gusto aquí, ele encontrouse moi ben aquí nos 3 anos que estuvo en Vigo, sabe, é consciente de que lle debe moito a súa carreira, lle debe moito ao Celta, porque foi aquí onde se fixo internacional absoluto, onde puido ir a xogar a Eurocopa sendo titular, que non é nada sinxelo, así que el pois tiña esa esperanza de volver aquí. Pero eu creo que aquí entran varios temas que son quizás un poquinho delicados. O club públicamente sempre se posicionou a favor da súa contratación. É curioso porque o Celta normalmente non soe falar de xogadores que están no mercado, non soe falar deles. Sin embargo, no seu caso, pois foron moi claros, falaron sempre, dixeron que sí, que estaban interesados, que era un xogador que se valoraba, evidentemente pois poñían en riba da mesa as dificultades que xeneraba a súa fichaxe, pero falaban del con moitísima naturalidade, algo que sorprendía quizás, porque un non se espera eso do Celta. Normalmente o Celta é bastante máis cerrado en estos asuntos, é bastante discreto, non? E, sin embargo, pois no caso de Nolito falaban con unha naturalidade que era sorprendente. Eu creo que o Celta tiña claro que a fichaxe de Nolito só se produciría nos últimos días de agosto. É dicir, era o típico xogador que chegaría aquí se as opcións, se non había ninguna outra opción, se o Celta non encontraba ninguna outra opción, e se el tampouco a encontraba, e todas as posturas se iban ablandando. É dicir, o Manchester, pois, en lugar de pedirlle 9 millóns de euros, o Sevilla, pois, pedía menos, se o xogador, pois, aceptaba rebaixarse a ficha, que eu creo que eso non había problema, polo que eu máis ou menos puiden saber, bueno, que eu creo que o xogador para vir aquí se estaba disposto a facer un esforzo importante e que eso non fose un problema, que eso non supuxese un problema para o Celta. Outra cousa é, xa digo, esos 9 millóns famosos que o mellor Celta pois non quere invertir ou non quería invertir en un futbolista que en outubro cumplirá 31 anos, o mellor igual, e sobre todo o que vendeu hai un ano por 18 millóns, non? Un poquinho mellor, igual esa era a clave. Non o sei. O Celta valora outras opcións ahora mismo pois no mercado e ve outros xogadores que ao mellor lle poden resultar máis interesantes de cara ao futuro. O Celta é un equipo o que lle gusta fichar barato, relativamente barato, xogadores que poden medrar e que iso lle pode permitir no futuro recuperar a inversión e incluso pois sacar, digamos, un rédito desa inversión. Esa é a estrategia do Celta, e quizás en esa estrategia Nolito non entraba, máis alá de que evidentemente do punto de vista sentimental pois era un xogador que lle podería aportar moito Celta en ese aspecto, como no seu momento Iago Aspas, recuperar Iago Aspas, que bueno, era un xogador máis xoven cando regresou, moito máis xoven que Nolito, polo menos máis xoven que Nolito, pero tamén tiña marxen de mellora e tamén podía en un momento dado pois vendelo. En todos modos, o caso de Iago Aspas eu creo que é diferente, porque cando fichou por Celta, pois eu creo que máis ou menos todos intuíamos que salvo que o Celta o botase, pois iba a estar aquí mentras el quixera. Todo parece indicar que vai ser así. Veremos de todos modos o que nos depara o futuro. En o caso de Nolito, que chegou ao Sevilla o sábado por a noite, anunciou a súa fichaxe pendente das probas médicas, porque cuidado, que o Sevilla sabedes que tuvo problema con Jordan Amavi e imagino que non se quererán volver a pillar os dedos en outra ocasión, e agora aclararon, ademais non anunciaron a fichaxe, que é o que habitualmente se fai, é o que fixeron con Amavi, senón que o titular xa indicaba que pendente das probas médicas. O sea, mañá, polo domingo, pois ven a pasar as probas médicas e xa veremos se as pasa. Ten un contrato de 3 anos, e senón, pois aquí paces pois gloria, non? Como pasou no caso de Amavi. Pero bueno, neste caso, pois Nolito pasou unas e xa é oficialmente xogador do Sevilla. Por tanto, pois o Celta xa se despide desta contratación. Tenemos que buscar outras alternativas. Desde logo, Nolito non vai ser o xogador que veña.
bueno, pues solamente nos queda esperar que lle pase como a... Bueno, desexamos o mellor, eso está claro, non? Pero que se non lle vai ben e podemos facer un Iago Aspas, pois tampouco estaría mal, porque además son casos moi paralelos. Iago Aspas marchou ao Liverpool por 10 millóns de euros, neste caso foi por 18 no Lito, empezou xogando, empezou tendo minutos, en aquel momento era porque Luis Suárez estaba sancionado, lembraredes, e cando volveu, pois acabaronse as oportunidades. Nolito pois empezou sendo titular, pero ao final pois apenas xogaba, e os dos se veñen para o Sevilla, viñeron para o Sevilla no seguinte. No caso de Iago Aspas veu cedido con unha opción de compra obligatoria, e no caso de Nolito pois xa ven traspasado, así que pero bueno, xa digo, Aspas non foi titular con Unai Emery, devaluouse e ao final pois o Celta puido aproveitarse deso, conseguindo o xogador por debaixo do precio que pagara o Sevilla ao Liverpool, por suposto moi por debaixo da cantidade por a que lle vendera o xogador ao propio Liverpool 2 anos antes. E agora pois o mellor igual para o ano que ven pois podemos atopar a Nolito un poquinho máis barato. Bueno, veremos, porque eu creo que Nolito vai non facer ben en Sevilla. Creo que é un gran futbolista. A marcha de Vitolo pois permítelle ter un espacio no equipo, por lo menos pelear por el, e ademais tamén o Sevilla eso foi clave na fichaxe, porque dispuxo de un efectivo económico e faltaba un efectivo deportivo. O sea, era a conxunción perfecta. Querían a Nolito, non estaba Vitolo, e además tiñan diñeiro fresco para poder invertilo en ese xogador. Así que para o Sevilla pois foi unha xogada redonda. Para Nolito creo que tamén, porque el é de Sanlúcar, ten moita vinculación con Sevilla, a súa muller é de alí, e bueno, pois eu creo que para el pois é un bo sitio para estar. Eu creo que iso tamén o valorou, aínda que polo que me consta, pois a súa primeira opción era Vigo. O que pasa que non sempre se pode ter todo. En este caso, pois, nin el, nin nós poderemos ter a el. Agardemos que o mellor no futuro pois, sí que podamos, pero bueno, durante estes meses que nos ilusionamos, quizás o mellor un pouco artificialmente, coa posibilidade de que viñase Nolito, pois seguro que todos éramos tíamos ilusión, non? Por unha ilusión especial, por eso estamos ilusionados, evidentemente, porque viñera Nolito, pero bueno, non puido ser. Bueno, xa digo, desde aquí reitero novamente, desexamos o mellor, bromas aparte sobre a súa devaluación, pero se non lle vai ben, pois oye, aquí estamos, e o mellor igual pode atopar ainda un sitio para volver e darnos algúns anos bons de fútbol, porque eu creo que lle quedan varios anos bons de fútbol nas súas botas. Por a miña parte, nada máis por hoxe. Desexarvos, como sempre, que sexades moi felices, suscribidevos ao canal. Xa somos máis de 1300, que non está nada mal, non está nada mal. A verdade é que estou moi agradecido coa resposta que está tendo o canal. 1300 suscriptores en prácticamente medio ano, pois bueno, está moi ben. E dadlle a me gusta tamén este vídeo, que hai vídeos que estamos aí pretiño dos 100, en algún xa pasamos, e a ver se en este estivéramos preto, a pesar de que non vos guste a noticia de que Nolito se vai ao Sevilla, pero agardo que polo menos o vídeo pois resultase entretenido. Sin máis, xa vos dixen antes, sede moi felices, pasade moi ben nas vosas vacacións se as tedes, ou na vosa vida, se non tedes vacacións, pois tamén hai que disfrutala, que cando se vai a traballar tamén pode ser algo positivo, non hai que estar pensando sempre nas vacacións, non hai que amargarse de positivos. E sin máis, por a miña parte, un saudillo a todos.